O faiado das papoulas é a miña obra máis íntima. Todo canto nela hai saíu do exercicio de conectarme cunha dor, de ir a buscar dentro respostas que non atopaba fora. E na procura de saber, atopei máis do que agardaba. Montes e moreas de memorias á espera de ser liberadas, de ser sandadas. Bágoas, carraxe, risas e moita pel leváronme a un amor limpo que me nace nos ollos cada vez que me vexo de novo. No meu ollar atopo a todas as que chegaron antes que a mí. Recollo con honra a súa herdanza e deixo de cargar coa parte que non me corresponde. Este é un faiado cheo de mulleres coa alma agochada, co potencial dormido. Eu, hoxe, abro portas e xanelas, que o vento se leve o pó e que por fin medren as papoulas.